Hai un mes que entrou en funcionamento a planta loxística impulsada por Delagro nas Pontes, cooperativa de segundo grado da que forma parte a Chantadineicos e que actualmente está tamén presidida por Javier Taboada. Delagro está integrada por 38 cooperativas de Cantabria, Asturias e Galicia e naceu fundamentalmente para realizar xestións de compra a grande escala para servir aos cooperativistas dunha zona moi ampla do norte peninsular. O ano pasado facturamos 174 millóns de euros. Facemos compras para todas as cooperativas. Fundamentalmente somos cooperativas ganaderas, pero tamén hai cooperativas importantes de horta de Galicia e cooperativas de viño de Pontevedra. As maiores cooperativas gandeiras e agrícolas da zona, como as de Chantada, Monterroso e Lemos, están nesta central de compra, pero o proxecto vai moito máis alá e prevé un importante investimento e un plan de expansión que inclúe este novo proxecto das Pontes. En Delagro estamos nun proceso de desarrollo forte. Por un lado entendemos que no tema da crise general que viviu a economía española, que é unha oportunidade, non é un problema. Entonces, nese sentido, queremos dar un máximo apoio comercial dotándonos de personas. Queremos que as cooperativas cambiemos un pouco a idea de non que nos veñan a comprar, senón nos explicar. Vender non é é unha actividade normal que se leva facendo desde que existen os humanos por diversas formas. Entón, estamos aproveitando empresas que tuveron crisis e captándonos ou collendo personales de experiencia para darlle esa visión importante, non? A crise económica permitiu neste caso, segundo sinala o directivo, que as cooperativas aproveitaran o momento para investir en solo e construción e poder levar adiante esta planta. Nos chamámoslle complexo multidisciplinar. E iso está nas Pontes de García Rodríguez por unha razón bastante obvia, porque na planta no centro logístico, unha parte de logística e unha parte tamén é de envasado de abonos, unha planta de envasado de abonos. Iso hai que situalo cerca de puertos. Os abonos prácticamente en España xa non se fabrican, sino que se compran a grandes empresas e manexase todo por puerto, porque minerales en España, por desgracia, timos pouco. Entonces, nesa planta logística, que nós chamamos complexo multidisciplinar, compramos un terreno de 36.000 metros e construímos unha planta en sí logística e unha planta de almacenado, envasado e fabricación de abono. A planta logística ten unha capacidade de 4.400 palés. A nave construída ten unha superficie de 3.600 metros cadrados e xa está rematada a construción. A pesar de que nestes primeiros momentos non está aínda a funcionar a todo ritmo, xa hai actividade dende hai un mes e xa se realiza traslado de mercadorías. A infraestructura permitirá ademais seguir crecendo e trátase, segundo o presidente Dicos, dunha ferramenta para acadar o obxectivo fundamental de cara á actividade dos gandeiros e agricultores nas súas explotacións. Que os ganaderos ou os agricultores que son socios de Delagro podan cada día ter produtos de calidade máis competitivos, nunha relación calidade-precio mellor. Entonces aí, dada xa o noso volumen e dada a experiencia que temos, vimos que hai dúas formas de funcionar. Unha é facer compras o máis adecuadas posibles, e neso casi sempre o volumen é importante. Canto máis volumen tes, mellores condicións das conseguido. E despois, unha máxima destes tempos, que todo o que é logística, tanto por rapidez, tanto por reducir stocks nas cooperativas, tanto por ter os produtos xa mellor con varias posibilidades situados en cooperativas ou situados en explotacións, é un camiño xa unha realidade. As empresas punteiras é un camiño de futuro. Entón, vai ser a planta logística das cooperativas estas que son socios de Delagro, do cooperativismo moderno, as máis importantes de Galicia, Armandiños, Agris, cooperativas de Coruña, de Sallas, Tierrallán ou Melisanto, das Copago en Coruña. Entón, eso xa está funcionando, falta poñer máis produtos que roten. O investimento total deste complexo acada os 6 millóns de euros. Ademais da parte logística, a planta de fertilizantes vai ser un complemento fundamental nalgunha época do ano.